a todos e a todas. Imos facer unha intervención, a pesar de que, bueno, falar de pobreza e de carencias nutricionais na infancia, xusto a estas horas resulta a veces un pouco complicado, non? Máis cando esta intervención, esta moción, ben precedida pola intervención que tivo, dende o meu punto de vista, dende o noso punto de vista lamentable, a conselleira de Benestar no pasado pleno, chea de soberbia, na que ademais de xeito considero que prepotente e reiterado, manifestou a súa intención de non mudar ningún ápice a súa política de intervención sobre a pobreza infantil. Dixo repetidamente, non imos cambiar nada. Unha soberbia só equiparable a cando ousou comparar a visita das persoas que teñan diversidade funcional que realizaron a esta Cámara do Colexio San Francisco, ousou comparar esa visita co carrexo electoral de ancians con demencia, non? Algo co que estas familias siguen esperando unha pública disculpa, non? Porque a realidade é que o goberno non asume o problema da pobreza infantil que existe no noso país. Non asume a pobreza infantil, como non asume os recortes en sanidade e educación, como non asume o problema da corrupción que o asola, e como non asume nada, e como non asume a situación do país, pois non pode resolver os seus problemas. Como pode poñerse remedio ás dificultades e problemas que ten o país cando nin tan siquera quen de recoñecelos, cando non é capaz de establecer nin tan siquera un honesto diagnóstico? Manexou, ademais, a señora Mato unha argumentación autocomplacente e conformista, consolándose con ocupar o quinto lugar do segundo país con máis pobreza infantil de toda Europa. Vivimos nun país en que a pobreza infantil é tan só superada polos porcentaxes de Rumanía. E diante dese problema, a conselleira de Benestar di que non ten pensado mudar nada, que non ten pensado cambiar nada. Comparouse, como xa é habitual neste goberno, con todas aquelas comunidades que teñen unha situación peor. E esa é a súa simple e habitual coartada. Fixo tamén a señora Mato outro dos habituais xogos de malabarismo dialéctico deste goberno, incitando a confusión terminolóxica. Sustituir, de feito, de xeito ruín e cínico, o termo malnutrición infantil por desnutrición infantil, para así poder minimizar o problema en Galicia. Pretende dun xeito burdo colocar no imaginario colectivo a situación de fame e mortalidade que afecta a milleiros de rapaces en países empobrecidos e que todos relacionamos con imaxes de nenos e nenas moribundos coa dome abultado, para así incitar a confusión e dar a entender que esa non é a situación de Galicia. Intentou activar un dos seus habituais anestésicos sociais. O fixo tamén o día seguinte do debate de interpelación que sustanciamos hoxe, cando enxendrou, o fixo seu equipo de comunicación, aquel titular de "O fenómeno da desnutrición é minoritario en Galicia". E o fixo tamén o ano pasado, cando fixemos a proposta de abrir os comedores escolar no verano. E o fixo sabendas de que dende a que estamos a falar de malnutrición infantil e non de desnutrición infantil. Falamos de carencias nutricionais na poboación infantil. Falamos, en definitiva, de pobreza infantil. A malnutrición infantil pode causar tanto baixo peso como tamén sobrepeso. Pero, sin dúbida, tanto nun caso como no outro, está asociada a carencia de nutrientes fundamentais e atopa na falla de recursos das familias como a súa principal causa. Xa que a conselleira e o goberno xogan frecuentemente a confusión terminolóxica, porque agarro que non sexa ignorancia, vou intentar explicar hoxe aquí o que implica a pobreza infantil no noso país. Porque se non se entenden os problemas que ten Galicia, dificilmente se van a poder resolver. A pesar de todo, sei que non hai peor necio que o que non quere entender. A verdade, e iso é algo que hai que decir nesta Cámara, é que nos tememos que ás veces, a forza de repetir os datos e o goberno a forza de ignorarlos, terminamos por validarlos de contido, por gastar os números e gastar as palabras. Cansámonos de decirlle os datos oficiais, datos que din que en Galicia un de cada cinco familias con fillos vive por baixo do limiar da pobreza. Pero que quere decir eso? É algo máis que unha frase feita. En que se traduce?
Pois que os integrantes desa familia ingresan menos de 588 euros. Pode imaginarse este goberno, poden imaginarse as súas señorías, o que significa para unha familia con fillos poder mantelos cun salario de 588 euros? Creen acaso que é posible? Cansámonos tamén de dicirlle a este goberno que en Galicia hai máis de 200.000 familias que sufren carencias materiais. Pero isto en que se traduce? Tamén é algo máis que unha frase feita. Pois tradúcese en que non poden permitirse unha comida de carne, polo ou pescado polo menos cada dous días. Tradúcese en que non poden manter o seu fogar nunha temperatura aceitada, que non poden facer fronte a ningún gasto imprevisto. Ou pode significar que acumulan atrasos no pagamento da hipoteca, o aluguer, o gas, a auga, a comunidade, etc. Poden imaginar acaso os membros do goberno galego o que significa para un pai ou para unha nai ver que os seus fillos pasan frío na casa ou non comen como deberan? Cansámonos tamén de repetirlle que 6 de cada 10 familias ten dificultades para chegar a fin de mes. Pode alguén imaginarse o que significa para unha familia ter que escoller para poder rematar o mes entre comprar cereais ou libros, entre mercar fruta fresca ou roupa? E esa é a situación. Unha situación, ademais, que non só depende de persoas que non teñen un emprego. O 30% dos traballadores en Galicia non chegan ao salario mínimo. Caso 50% dos traballadores teñen salarios de 1.000 euros. E esa é a situación. Ese é o que lle pasa a xente en Galicia. E non é, desde logo, o escenario que intenta dibuxar constantemente o goberno galego. Esta é a realidade da pobreza que son as familias galegas. Esa é a realidade objetiva. Pero cal é a realidade subjetiva? Que tamén hai que tela en conta. Pois esa é a realidade que describen os pais, as nais e os profesores nos centros de ensino. Centros onde observan circunstancias tan lacerantes como nenos e nenas que acuden ao centro sin a merenda de media mañá. Nenos ou nenas que rabuñan o prato do comedor despois de ter repetido varias veces porque realmente teñen necesidade de comer. E nenos e nenas que baixan sin explicación aparente o seu rendemento académico e tamén aumenta a súa conflictividade en aula. E iso é o que se observa a pé de aula, a pé de obra. E fronte a esa situación, a consellera de Benestar di que non vai mudar nada. Está absolutamente satisfeita por política do goberno. Eso sí, apresurouse no seguinte Consello da Xunta de Galicia, no anterior Consello de Goberno, a presentar un borrador a Estrategia de Inclusión Social 2014-2020. Este, permítame a calificación de infumable documento. Un documento vago, carente de contido, que se entregou ás organizacións do terceiro sector e que evidentemente causou unha profunda decepción. Un documento inconcreto, un documento que contén medidas que xa existen, por outra banda. Un documento sin periodización e sin previsión orzamentaria. Un documento sin actuacións concretas, sen indicadores de evaluación. Un documento, en definitiva, concebido como campaña de imaxe e lavado de cara do goberno galego. E fronte ese exercicio de cosmética, fronte ese maquillaxe político, pois, que nos queda a nós? Pois, dende logo, facer propostas concretas. Propostas realizables e medidas que non sabemos, non van a resolver os problemas da pobreza infantil, pero que, polo menos, poden garantir o acceso a unha axeitada alimentación dos menores, algo ao que, sin dúbida, está obrigado o goberno galego. Por eso, en primeiro lugar, o que propoñemos é un plan de detección de carencias nutricionais do alumnado escolarizado en centros públicos de Galicia, de xeito que se permita, entre outras actuacións, o establecemento de protocolos específicos de colaboración entre os servicios sociais dos concellos, os departamentos de orientación dos centros de ensino, os servicios médicos, e de xeito que se facilite o acceso á información ás actuacións conxuntas destas entidades. E, en definitiva, se permita facer unha radiografía fiable do estado da cuestión e se permita establecer indicadores que permitan saltar o sinal de alarma para poder activar os protocolos necesarios. En segundo lugar, o que propomos é establecer un programa que contemple
asignación de recursos complementarios a los centros de ensino para que puedan ofrecer, además de un servicio de comedor ordinario, un servicio de merenda de media mañá o media tarde, no sé el caso, en aquellos casos donde se tenga detectado carencias nutricionales del alumnado. No puede quedar ni un solo niño en Galicia que no pueda acceder al servicio de comedor por falta de recursos. Esa es la segunda propuesta. Y en tercer lugar, ese remato, señora presidenta, contemplar una partida económica específica en los orzamentos de Galicia de 2015 para luchar contra la pobreza infantil que afecta a los niños y niñas galegas. Porque el gobierno galego, diante de nuestra propuesta, no debate de Estado de la Nación, de establecer un plan de lucha contra la pobreza infantil, pretendo establecer una transacción que devaluaba esa iniciativa en un punto dentro de una estrategia. Y ese es el punto que está dentro de esta estrategia y que realmente no di nada. Por lo tanto, póngase a trabajar, asuman estas propuestas y hagan algo. Más nada.